pasado futuro, que hay problemas muy serios de desempleo, es fundamental que creemos nuevos nichos de empleo ligados a grandes proyectos, a grandes ideas y a grandes conceptos, ¿no? Que o é o tratamento dos residuos, ¿no? É unha das grandes tarefas que a humanidade ten por diante para conquerir sociedades máis sostibles. Vos tendes esa posibilidade de tendo o mismo interese, a mesma curiosidade e o mismo vocación ou o mismo empuxe en este mundo dos residuos, especialmente da compostaxe, tendes a posibilidade de formarvos, pero xa con un corpo por atrás de xente que xa ten coñecimentos, polo tanto non tendes por que pasar esa maravillosa pero tortuosa vía de ser autodidactas. Grazas á Deputación de Pontevedra por dous motivos. Primeiro, por apostar decididamente pola compostaxe como sistema alternativo de tratamento dos residuos orgánicos fronte ao modelo que representa a incineradora de Sogama, ambientalmente e económicamente non moi vantaxoso, como todos sabemos, estas alturas, e tamén por apostar por nós, pola xente da terra, para levar adiante este proxecto, axudándonos así a mellorar a nosa inserción laboral nun panorama actual verdadeiramente moi complicado. Nós formamos parte dun equipo que cambiou, ou polo menos intentou, no? Cambiar o modelo de xestión de residuos de toda a provincia de Pontevedra. Iso dos anos está tendo uns resultados que realmente tamén sitúan a provincia de Pontevedra como un referente no mundo, non como un referente en Galiza ou como un referente no Estado español, non, como un referente no mundo.